Boas, somos TCT, Tacto Contacto, dous educadores sociais sin fronteiras, a Lara e Pablo. Un día, despois de moito traballar nunha comunidade terapéutica, decidimos que podería haber unha maneira diferente de facer as cousas. Entón, xurdiu unha idea, tuvimos unha idea, montar TCT. E que TCT é un espacio onde producir cambios persoais, tanto a nivel de adicións como outro tipo de cambios. Unha vez posta en parte esta maravillosa idea, dixemos, vamos a petar, e que a nosa maneira de traballar vai a ser fantástica, isto vai ser a hostia. E repetimos, la vamos a petar. Pero no camiño, empezamos a pensar, isto é máis complicado. Dice, non só moi complicado, senón vai a dar un traballo do carallo. Horas e horas, iba a ser mi propio jefe, soy mi propio esclavo, oh Dios mío. Chegou un momento de desánimo, de pesimismo. Eu non valgo para isto, eu non valgo para autónomo, eu non valgo para emprendedor, eu non sou ningún bo educador, nin por suposto. Isto é un desastre, facturas, el de outro, el de la moto, autónomos, isto, aquello, intervencións, falta unha factura. Dios, isto non hai que afán de fundímonos, non cobramos un peso e traballamos máis con mono. Ou o pozo das sombras tenebrosas. Isto é un desastre, pero poderémolo superar. O que hoxe vémolo como un drama, mañá será unha anécdota. Isto parece que funciona despois de 2 aniños e pico. Empézanos a chamar para cousas, empezamos a ter máis intervencións. Ben, e chega o COVID, que nos rompe, nos afunde. Pero, que cona? Motivación, automotivación, ganas, sentido de humor, reinventarse, que non é o mesmo que inventarse de novo, e darlle unha volta. Se hai que botarlle un pouco máis de horas, bótase. Se hai que cambiar de local, cámbiase. Se hai menos ingresos, redúcen os gastos. O importante é buscar un atallo, un novo camiño, unha nova forma de facer, para que Tacto Contacto non só sea Tacto Contacto ao cuadrado, sino ao cubo. Non perder as ganas, nin as enerxías, seguir loitando e aprender. Non hai pozo que baje con nós, nin sombras tenebrosas, nin bicharada por aí. Vamos lá a seguir. Abrazotes! Chao, Chao, chao. chao. Hola, que tal, Ourense? Bueno, o cole díxonos, oye, vamos a celebrar o Día Mundial da Educación Social, o Día da Educación Social, e vamos dedicar unha parte da Educación Social e Emprendemento. Pensaron en nós. Moitas gracias, cole, por pensar en nós. Estaremos pensando vos, e este home que fai con a regadeira na mano. Bueno, pois, sencillamente, para emprender dentro social, ou ser educadores sociais, emprender é estar como unha verdadeira regadera. Ser a utopía realizable, que diría o outro. Emprender é unha carreira de obstáculos. É unha aventura sin un final e casi sin un principio. Métese dice, tengo un sueño e voy a cumplir. Ou iso cree, non? Hai cantidad de variables que, para a nosa formación humanística ou humanista, descoñecemos. Plan de negocio, plan de marketing, target, eu oí a palabra target, cliente usuario, plan financiero, hai que ter unha gestoría, hai un seguro de accidentes, seguro de responsabilidade civil, da luz, da electricidade, emprender, oh Dios mío. Nós pensamos que era xuntarnos con alguén a falar, oye, que problema tes, podo te arreglar, vamos a un cole, montamos un proxecto, vamos a unha casa do maior e montamos algo ali. Nos pensamos que era iso. Non, pero emprender é moi complicado, non é un viaxe organizado, é unha verdadeira aventura que un cae, levantas, aprende, ríe, chora, soña, dalle voltas á cabeza, dedicalle horas e horas e horas, dalle voltas, apasionase, fúndese,
é como estar nun proceloso mar, montado nun cabalo enrabietado, diría o poeta. É complexo. Temos uns competidores moi fortes para ser pequeniños. Nós somos os educadores nun dispositivo, nun recurso de barrio dunha cidade pequena. É complexo. E máis que o do Vigo. Nos acabou a memoria do teléfono, porque tendo as facturas dos móviles como a miña cabeza. Pois, como decía Pablo, chegou o COVID, e co COVID, pois, se frenou todo. Tiñamos varias asociacións, varios cursos, nos chamaran de varias historias, xa tiñamos máis intervencións, e agora é como unha volta a empezar, que despois de 2 anos de non saber a que portas petar a portas, presentar proxectos e non saber que tipo de proxecto, como chegar, se hai fondos, se non hai fondos, e ao final presentar e facer, pois empezábamos a camiñar. E nada, e agora é como volver a reestruturar e que volvemos a facer? Volver a empezar non de cero, pero volver a empezar con unha nova situación que non coñecemos. Por eso hemos decidido, pois, recortar costes, vernos para outro local máis pequeniño, estar pintando e decorando mentre estamos deixando outro lugar e facendo intervencións abaixo, que é o que facemos, intervencións individuais, e nada, e recortar un pouquinho de gastos para seguir loitando e seguir remando. Hai moitos momentos de desesperación, de estar hasta a cona, de non querer continuar, de tirar a toalla, pero ao final dices, bueno, vamos a seguir intentando, vamos a seguir remando, ao final é todo aprendizaxe, ainda que tuvera que deixar dato contacto a día de hoxe, he aprendido moitas cousas, estou moi orgullosa de min, a nivel profesional, me he coñecido moito máis, me he superado e he guerreado moito con Pablo, guerreamos moito, pero bueno, seguimos aí, tic-tac, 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 dale que dale, entonces, pois seguiremos loitando vía presencial aquí, en Contacto 2, vía online e hasta vía en fogares, na casa. Vamos á casa das persoas a facer terapia, así fai falta. Teleterapia nunha motiña. Abrazotes, chao, chao. Piquiños, chao, chao.